A Asociación de Empresarios da Pobra está a atravesar dificultades económicas derivadas da crise xeralizada en case todos os sectores. Ante esta situación, a patronal solicitou a colaboración do Concello para o desenvolvemento de diversas campañas de promoción. Dada a falla de resposta do Executivo, os empresarios remitiron un escrito responsabilizando ao alcalde, o que acusan de ter unha actitude prepotente e malintencionada. O rexedor non entende as acusacións formuladas cando foi precisamente o goberno que el dirixe o primeiro en outorgarlle a entidade unha subvención directa. Non é realmente unha actitude que valoremos moi positivamente despois de que fora o noso goberno o primeiro que deu unha axuda directa, unha subvención directa á Asociación de Empresarios de 4.000 euros, unha cantidad pois ao mellor non moi importante, pero era a primeira vez que se concedía e non entendemos esta actitude agora. Si é certo que solicitaron no seu día unha reunión coa alcaldía, que eu evidentemente isto teño de delegado pois na Concellería de Promoción Económica, que é a que se encarga de organizar as campañas de Nadal, que se organizaron de acordo co sector comercial e foi o que aconteceu. Xa recurriron inmediatamente á prensa e a criticarnos públicamente ao goberno en lugar de chamar e intentar buscar unha solución. Decidiron empregar os medios de comunicación para comunicarse con este Concello e cada india por encima, utilizando calificativos cos que evidentemente non estamos de acordo, é unha actitude que lamentamos por parte da Asociación de Empresarios. Xosé Lois Piñeiro explicou que non se atenderon as solicitudes de reunión da patronal ante a incerteza da situación sanitaria, pero sí se traballou na organización das campañas comerciais en colaboración cos sectores económicos. É certo que non se contestou a esa primeira solicitude que foi en novembro, creo. Eu naquele momento estábamos centrados no tema COVID, todavía viña o Nadal e estábamos planificando as actividades. Non se sabía, quero recordar, porque parece que ahora todo era unha situación normal, pero non se sabía todavía en que condicións íbamos a poder organizar as actividades de Nadal. Se publicaron moi pouco antes do período vacacional, digamos, e estamos traballando en eso. E, por outro lado, a promoción económica traballando na campaña do Nadal e non hubo ocasión de recibilos. A partir de aí se contestaron utilizando os medios de comunicación e queixándose, cousa que, ningunha asociación nin entidade do Concello fai algo así, a non ser que o enfrentamento sexa moi grave. O alcalde explicou que a partir de agora serán as concelleiras delegadas de Promoción Económica e Desenvolvemento Local as encargadas de tratar coa asociación ante a gravidade dos calificativos dirixidos ao rexedor.